formándonos para as novas tecnoloxías que require o noso posto de traballo. Hoxe continuamos a loitar para recuperar os postos de traballo que por lei nos pertencen, tanto na atención primaria, PACS, tanto de atención continuada e hospitalización. É necesaria a unión de todos os celadores para poder loitar por a recuperación das nosas plazas perdidas nestes últimos anos e conseguir que a nosa categoría volva a ser respetada. Non máis reconversión de plazas de celador cando se produce unha subilación ou vacante. Non a privatización de máis servicios que traen consigo a pérdida de postos de traballo, suministro, recografía, etc. Así como o empeoramento da calidad asistencial do doente. Demandamos dos sindicatos que cumplan a obligación de defender aos seus afiliados e traballadores en xeral, xa que son o principio da súa existencia. UGT, Comisións Obreras, CIGA e CISIP, esperamos deles que den un paso adiante públicamente en a mesa sectorial en defensa dos nosos postos de traballo de celador. Solicitamos a inclusión do colectivo de celadores na próxima reunión do grupo da comisión, creada para desarrollar o novo plan de atención primaria. Temos que seguir unidos todos, os celadores de Galicia, porque sabemos que a unión fai a forza. Así será.